A directora xeral de Xuventude da Xunta participaba esta mañá na xornada de clausura do Campo de Voluntariado Xuvenil Amicos. Trátase xa da 7ª edición desta iniciativa na que unha quincena de mozos compartiron unha experiencia baseada na convivencia, a inclusión e o compromiso ambiental. Ao longo de 2 semanas realizaron diversas accións de conservación medioambiental en espazos da Rede Natura, recollida de lixo mariño ou eliminación de especies invasoras. É un campo de voluntariado nacional con rapaces e rapazas de varios puntos de España. Temos de Murcia, algúns tamén de Galicia, da zona de Madrid, de Cidade Real, se non me equivoco. Bueno, fixemos durante estes 11 días, rematamos mañá, labores de limpeza e mantemento de espazos naturales. Aquí no Parque Natural de Dunas de Corrubedo, Lagoa de Carrega Levixán, e no Parque Nacional das Illas Atlánticas. Un pouquiño a demanda do que nos piden os parques. Neste caso aquí fixemos máis que nada retirada de plantón de pino como especie invasora, e no Parque Nacional das Illas Atlánticas traballamos en CIES en Cortegada, retirando plásticos da zona da intermareal, os plásticos que vai arrastrando a marea, pois facendo un poquinho limpeza de praia para conservación. Mais aló da vertente medioambiental, os participantes neste campo, nos que conviviron persoas con e sen discapacidade intelectual, destacaron a importancia dos valores que promove, como o respeto á diversidade, a inclusión social e a participación activa dos mozos na comunidade. Porque este campo de voluntariado se trata sobre todo del medio ambiente y también tiene su parte social, pues trabajamos con personas que tienen algún tipo de discapacidad y todos juntos formamos un equipo para ir a limpiar playas, para quitar invasoras de algún parque natural. Es todo un poco de protección del medio ambiente y concienciación para que las personas pues tengan un poco de cuidado y tengan su amor por la naturaleza y por conservar pues esos espacios tan bonitos que tenemos por aquí. Tenemos muchas cosas en tema de recoger cosas en la playa, de recoger pinos, de también, como somos gente medioambiental, cuidando lo que es las playas. Este campo enmárcase na campaña Modo Verán Activo que pon en marcha a Xunta de Galicia co obxectivo de favorecer a conciliación das familias a través dunha oferta de ocio xuvenil. A campaña bate este ano récord de participación con preto de 12.000 prazas ofertadas nas diversas modalidades de campamento. A nosa campaña de verán supón un gran recurso de conciliación para as familias e tamén este ano pois temos un récord de prazas, non? Chegamos case ás 12.000 plazas, isto supón de novo un récord histórico e a campaña de verán máis grande de todo o país, máis grande de España e como decía, pois é unha gran ferramenta para todas as familias que traballan, que poidan mandar aos seus fillos aos campamentos e tamén aos campos de voluntariado.